Eu son Rogelio Santos, mariñeiro e patrón de pesca enrolado nesta embarcación, na Milena. E ese dai é meu irmán, que está enrolado como patrón, é o armador da embarcación, é o que manda a bordo, digamos. Aínda que todos os que imos a bordo traballamos como mariñeiros, realizando todos os traballos necesarios para exercer a nosa actividade, como é largar o aparello, limpalo, quitarlle os peixes, clasificalo, descargalo en puerto, estar pendientes da climatología, estar pendientes de todo o que fai falta para que o traballo na embarcación vaya adiante, se poda facer. Pero nin meu irmán, nin eu somos as persoas máis importantes enroladas nesta embarcación. Os máis importantes enrolados a bordo son o noso motor, que é o que nos permite defendernos dos temporales e poder navegar cando collemos moito peixe ou cando collemos moito argaso nas redes, e ademais actualmente son motores moi eficientes que consumen pouco, que contaminan pouco e ademais que apenas fan ruido, co cual traballar a bordo é moi cómodo e dannos pois seguridade na nosa actividade. E a outra cousa importante enrolada a bordo é o alador, que é esa máquina que vedes aí na proa. Adiante de todo, dentro ten un pequeno motorito a gasolina e ese tambor que vedes aí girar posibilita que, aínda que non levamos máis aparello que antes, levamos o mismo número de aparello, con esa máquina é nos máis fácil levantala e agiliza o traballo e ademais fai que non nos lastimemos da espalda cando hai un cruce de nasas que nos pasa por riba ou outras redes que nos pasa por riba ou prende no fondo. Pois esa máquina facilita que podamos levantalo sin lastimarnos na espalda e que podamos chegar antes a terra e ter maior calidade de vida. O mismo que o que vos decía antes do motor, ter un motor adecuado, pois posibilita que podamos chegar antes a terra non solamente con maior seguridade, sino tamén para poder estar máis tempo ca nosa familia e non pasar tanto tempo no mar, que xa é duro de por sí, porque aínda que hoxe en día o traballo do mar é máis fácil que antiguamente, é máis cómodo, é máis seguro, seguimos estando á intemperie, sobre todo nestas embarcacións que están descubertas. O vento, a chuvia, o oleaje, e sigue sendo un traballo duro, pero estas cousas que levamos enroladas a bordo, como vos dixo eu, fannos a vida moito máis cómoda e moito millor. Bueno, e aínda que seguramente xa o entendestedes, que significa eso de que un home ou de que alguén vaya enrolado nunha embarcación? Pois é un término mariñeiro que se refiere a que esa persona forma parte da tripulación, da xente que está contratada, da xente que traballa nesa embarcación, nesa empresa, porque o rol é a documentación do barco, e calquer persona, calquer traballador dunha embarcación, aparte de estar dado de alta na Seguridade Social e ter o reconocimiento médico en vigor e ter os cursos necesarios para exercer a súa profesión no seu rango, sea patrón de pesca como son eu, sea mariñeiro ou sea capitán ou sea mecánico, pois ten que figurar nese rol. Por eso se di que determinada persona vai enrolada na embarcación, e por eso eu utilicín ese símil para referirme ao noso motor e tamén ao alador, como se foran homes tamén que traballan nesta lancha. Hoxe non anduvemos tanto ao peixe, anduvemos máis ao choco, e por aí colleríamos pois como 35 kilos ou así, ou 40, teño separados por tamaños, o grande, o mediano aquí e aí o máis pequeno, que é como debe ir clasificado para a lonja. Tamén collemos unhas sentolas boas, uns machiños como este de aquí, este outro e tamén este grande que teño aquí. Mirade que sentolo máis bo, que tamén vai ir para vender para terra, e tamén este lombrijante tamén vai para aí, que non ten ova e agora non está en veda. Os peixiños hoxe pouco, hai uns peixes ballesta, un pintiño e unhas marajotiñas, e aquí teño as sentolas femias que teñen ova, e máis esta que é pequena, vai de volta para o mar, e as sentolas con ova tamén xa están todas miradas, vedes, teñen a ova aí, así que vai de volta para o mar. Esta tamén, mirade que pesa máis boa, que femia máis boa.
As sentolas aquí no mar sempre as hai que coller por 2 ou 3 patas, porque sobre todo estas que son grandes e pesadas, se a colles por unha pata sola, pois podelle romper a pata, e iso é malo, tanto se é para devolver para o mar como se é para levar para vender. Outra femia máis, e outro par de femias máis, aí vai, e esta tamén, e queda unha nécora que vou botar un pouco máis para adiante porque aquí estamos na beirada, hai pedra pero tamén hai area e teño medo que caia na area. A sentola non pasa nada, que a sentola hainas na pedra, hainas na area, pero a nécora non, a nécora é da pedra. De volta para o mar tamén vai esta pequeniña ágila de mar ou ouxa ou chucho que collo polo rabo para evitar que me pinche co seu dardo venenoso. E aí se vai. Aquí que estamos en zona de pedra, de fondo de pedra, vou a soltar esta nécora que está carjadiña de ova e aí se irá a criar. No mar hai tanta variedade de peixes, mariscos, crustáceos, hai tanta variedade de criaturas que, por exemplo, nas pedras, como é aí na Pedra da Sagrada en Porto do Son, hai, como en toda a Costa Gallega, uns percebes enormes e riquísimos e carísimos, pero tamén ás veces, cando encontramos na playa objetos que quedan a flote, como pode ser unha boia perdida ou un pedazo de madeira, podemos ver como unha especie de percebes pegados a eses elementos flotantes, que utilizan esos elementos para sujetarse neles e están aí flotando na agua, alimentándose do plancton da agua, igual que a variedade que está pejada nas pedras, nas zonas de rompiente moi batidas e oxigenadas tamén se están a alimentar aí, non? E ás veces hai percebes que están pejados á piel das ballenas, dos peixes lúa ou rodas, ou tamén dos peixes ballesta como este que teño aquí, que se vos fijades, ten esta variedade, esta especie de percebes sujetos á piel, aquí pejados, ao lado da boca, que parecen como se fora un pedazo de carne del, como un penacho que leva aí, pero non. Non forman parte do peixe ballesta, sino que son dous dun tipo de percebe diferente, aí o tendes, e que son como pasajeros que leva sujeto a el o peixe ballesta, bueno, pois como ás veces tamén as ballenas levan arneiróns ou lapas, ou tamén se pejan os mexillóns e as lapas á superficie dos barcos. Non lle está chupando a sangre, simplemente usan o peixe como sitio onde sujetarse para alimentarse do plancton, da agua do mar. Son compañeiros de viaxe aí do peixe ballesta, que eu como este vai a ir para vender para a Ribeira voullos a quitar, pero en absoluto é algo malo, nin tóxico, nin venenoso, nin nada parecido. Simplemente dous animales que conviven xuntos, un pejado a outro. Así como falamos de variedades de percebes, tamén falamos de variedades, por exemplo, de estrellas de mar, de estrelas de mar, ou tixeiras, ou tallantes, que aínda que normalmente utilizamos a palabra en genérico, en Galicia, dentro da abundancia e riqueza que temos en cantidad, tamén temos en diversidade. De maneira que non hai só unha especie de estrella ou tixeira. Temos estas, que son as máis comuns, as que podemos ver na baixamar e así moitas veces, que volven de volta para o mar. Temos estas outras que son de color violeta e como máis blandiñas, que teñen un color super bonito, que son máis típicas de fondos de area ou de fondos onde se mezcla a area e máis a pedra. Suele saber moito dentro das rías, que tamén botamos de volta ao mar. E despois ainda está esta outra, que hai menos cantidad, pero que ten unha forma como máis Pokémon, como máis redondeadiña, que a min particularmente encantanme, pareceme super chula, e ven nas redes, e quiteina e vai de volta tamén para o mar. Mirade que cousa máis bonitiña. Aí vai.